Efectivamente, decir, nos afortunadamente temos un líder forte, un líder que non necesita que se xa reforzado a través dun congreso, sino que nosotros, o que fundamentalmente se vai a debatir aquí, como decía antes, é ideas, debate para renovar, reforzar o partido, pero sobre todo para buscar solucións aos problemas que teñen hoxe os galegos e as galegas. Eso é fundamentalmente o traballo que aquí se vai a desenrolar ao largo das próximas horas, entre hoxe e mañá, non?